Que tal? Como estades? Canto tempo sen vernos xa dende o 30 de xuño do ano 2024, se se dice pronto. Máis dun ano que non apareciu por aquí, pero bueno, a vida é así e traballar aquí de gratis pois é o que ten. Estou aquí moi ilusionado, a verdade, presentando un novo formato que imos a desenvolver aquí no que é un formato iba a decir diferente, pois non, a verdade é que tampouco é tan diferente ao resto, pero bueno, sí que queremos fuxir de certas cousas, de certos vicios e interiorizar algunhas virtudes novas, non? Imos facer un programa que o que pretende, logo xa o que consigamos outra cousa, o que pretende ser un espazo de análise, un espazo de reflexión sobre problemas cotiáns da cidadanía, non sobre cuestións políticas, que son cuestións políticas, pero non sobre as cuestións dos políticos, senón sobre os problemas da nosa sociedade, do que falamos no día a día, dos problemas que temos. Imos combinar pois a investigación, os datos, coa denuncia social, tamén pois unha reflexión, análise un pouco máis sosegada. Por iso non imos emitilo en directo, por iso porque tampouco temos tempo de emitilo en directo, vale? O que pretende, dende logo, ímonos afastar do día D, que sí que vivo en la UCI, pero ímonos afastar un pouco dese formato de tertulia política, porque para eso pues poñan Televisión Española en calquera momento e teñen tertulia política ou calquera outro canal. O que queremos é pois facer un espazo máis de reflexión e centrado tamén no noso territorio, en Galicia, e especialmente, pois sobre todo, en Ourense. Conmigo van a estar o reducidísimo pero maravillosísimo equipo de o equipo técnico, Adrián Reis, que se encarga de toda a parte técnica, Iván Iglesias como director executivo, e tamén, por suposto, imos contar próximamente coa incorporación de Diego Freire de Noticias Dispersas, que vai ser o noso reportero dicharachero, ¿no? Íamos comezar con outras temáticas. De feito, tiñamos preparado xa algún reportaxe para seguintes programas, pero a vaga de lumes que asolou a provincia de Ourense especialmente, e toda a comunidade galega, tamén outras partes do territorio español, pois fixo que iramos pois, nunha especie de declaración de intención, si agora que xa por fin, despois da tempestade chegou, parece ser, a calma, pois facer un programa especial sobre esta vaga de lumes. Así que isto é o que temos que ofrecer, esperemos que vos guste. Comeza agora sí, Informe o que. Estamos a 11 de setembro grabando esta segunda parte do programa. Por sorte, creo que podemos dicir xa que igual todo pasou. Esperemos que ainda non chegue unha outra ola de calor. Pero xa todo pasou, e entonces o que queremos facer agora é intentar unha retrospectiva, unha reconstrucción destes 15 días infernais de agosto, facéndonos tres preguntas básicas. Por que aquí e por que agora? Imos falar pois con xente que sabe moito máis que a min, que non teño nin idea, e vou ser un mero espectador como vos. O que vou intentar facer é trasladarlle as preguntas que podedes trasladar a todos estes convidados maravillosos se estuverades tomando algo con eles. Esa é a miña filosofía hoxe. Imos ter uns convidados de luxo. En primeiro lugar teremos a Diego Ferraz, tamén coñecido, igual o coñecedes en redes sociais por Ecodiuco, que é pois un divulgador científico e ambiental que se dedicado a, pois eso, a desmontar todos estes bulos e a facerse viral moi ao seu pesar, creo, para algunhas veces. Con el analizaremos as causas, falaremos do concepto de emerxencia climática e desmontaremos todos estes bulos máis comuns que escoitamos estes días. Logo tamén nos acompañará Brais Lorenzo, que é un testemunho de primeira man, que nos vai contar como se viviu desde dentro, como exerce ese fotoxornalismo precioso que a par que desgarrador, a verdade, que levou a cabo. Tamén teremos convidados aos tamén protagonistas, que son os bombeiros. Neste caso temos a unha brigada do Distrito 15 de Bande, bombeiros cos que falaremos pois das cuestións técnicas, preguntarelles algunhas dúbidas, pero tamén un poquinho para que poidan reivindicar a súa situación laboral, que como veredes e podedes comprobar, pois non é dende logo a mellor. Veremos que pois o sistema falla tamén nesa pata, non? E por último, para analizar un pouco a vertente xa máis política e mediática, que tamén ten o seu, contaremos coa maravillosa colaboración de Lara Salgado, xornalista da cadena SER, que xa estuvo connosco en Día D moitas veces, para analizar esta variante política. Como vedes, son 4 convidados maravillosos,
E eu, pois, teño un pouco máis que dicir. Simplemente facer un pouco de contexto, un pouco de repaso do que aconteceu, para un pouco refrescarnos, e despois xa imos cos convidados, vale? Estes lumes que se concentraron na segunda quincena de agosto deixan uns datos finais demoledores. Nos datos que temos da Xunta de Galicia, insisto que son da Xunta de Galicia, queimáronse máis de 111.000 hectáreas. O 95% desas hectáreas foron na provincia de Ourense. Da cal ardeu o 15% do territorio da provincia. Repito, o 15% do territorio da provincia de Ourense está queimado. Os principais focos situáronse en Larouco, que foi o máis grande, que durou 2 semanas, en Oimbra, Xinzo de Limia, onde arderon 23.000 hectáreas, en Chandrexa de Queixa, Vilariño de Conso, outras 23.000 hectáreas, e moitos outros máis que non mencionamos. Tamén, por suposto, non podemos esquecer os de Castela e León e Extremadura, que tamén foron tremendamente destructivos. No relativo ás perdas patrimoniais, hai aldeas totalmente calcinadas que desapareceron, o caso de San Vicente de Leira. Tamén lugares emblemáticos da xeografía galega como Pena Trevinca, como a Serra do Invernadoiro, como o Bosque de Ridimoas. Todo isto perdeuse. Afeccións derivadas, xa fora das perdas patrimoniais, pois un corte total, un illamento total ferroviario durante 9 días da conexión de alta velocidade da capital de Madrid con Galicia. Tamén cortes ferroviarios na liña Monforte-Vigo que non só afectaron ao tránsito coa capital, senón tamén a mobilidade interna en Galicia. Cortes nas estradas principais, nos núcleos principais do interior ourensán, como poden ser a A52, comunica con Vigo, a A53 con Santiago, a Nacional 525 con todo o rural, moitas carreteras secundarias que estuveron cortadas prácticamente de forma permanente, por non falar da calidade do aire que chegou a ser pésima en zonas da capital, que provocou que moitos dos vulnerables pois tuveran que volver a recurrir ao uso de máscaras, un olor a fumo, un ambiente irrespirable, casi apocalíptico, non? Como diría aquí o Pedro Piqueras na cidade e na provincia de Ourense. Tamén a nivel xestión, pois bueno, tuvose que convocar o chamado CECOPI, que é algo que aquí non nos dá moito, pero que tamén temos o CECOPI, sononos dende a Dana, iso que nos parecía tan... Eu teño a imaxe de ir un día no coche por Maceda e que me saltara a alarma esta do móvil e dicir, ostra, mira, Mazón acordándose de mí. Sí, bueno, por dar un pouco de gracia a isto, pero sí, convocouse un comité de coordinación, declarouse o nivel 2 de emerxencia en toda a provincia de Ourense, que isto é algo totalmente anómalo, porque normalmente deberíanse declarar en puntos moi concretos, pois declarouse en toda a provincia. Un nivel 2 que implica que a competencia o mando sigue sendo da Xunta de Galicia, pero tamén ten que apoiar o goberno central. Preguntarémonos se hai unha falta de medios, preguntarémonos se hai unha falta de prevención, preguntarémonos tamén polo papel da UME e pola derivada política que isto levou, porque neste país todo se enfanga, todo se politiza, pero non me escoitaredes a min dicir que todo se polariza, porque non se polariza. A derivada política foi unha pelea competencial totalmente absurda, dúas ratas peleando aí por un churro, basicamente, ese é o dilema. Peleas competenciais pola xestión forestal por parte do Partido Popular, que xestiona a Xunta de Galicia, acusa ao Estado de falta de medios, da mala xestión. Por parte do Estado acusa a Xunta de Galicia de que isto é unha competencia autonómica e que o Estado ten que chegar o que se lle pide. Pedro Sánchez viu aquí a Ourense a propoñer un pacto de Estado pola emerxencia climática, que como pacto de Estado que é en este país non ten ningún tipo de percorrido, non sei por que, se non podemos sacar uns orzamentos, que carallo vamos a sacar un pacto de Estado, pero bueno, Pedro, tú a lo tuyo. Imos a analizar efectivamente todo isto con xente que sabe, coa xente que estivo ali, e logo xa, se iso, unha vez falemos con todos, xa concluiremos. Imos recibir xa ao noso primeiro convidado, que é Diego Ferraz. Quixemos contar con el pois para que nos conteste unhas preguntiñas a ver se podemos sacar algo de luz, xa que, bueno, pois temos todavía moitos interrogantes sobre o que aconteceu. Diego, bos días, boas tardes, boas noites ou o que queiras, que isto está todo grabado. Que tal? Pois iso, que se san boas para xente, que o importante e o resto xa cando queiran ver.
O primeiro, disculpade, porque gustaría meter estado aí presencial, pero bueno, por temas extraordinarios, pois non pudían estar, foi unha pena. Algún día, se me convidade, estarei encantado de pasar Aquí polo estudio. convidado estás, vamos, convidadísimo. E un día, se queres, falamos con máis calma, que me dá a min que cousas destas, inda que sexa por unha Sempre cousa ou hai, por outra, sempre vai haber algo que falar. sempre hai, sempre Sí. hai. Bueno, Diego, vouche empezar con unha pregunta curta pero bastante complicada, que son as tres preguntas clave que estou intentando contestar con todo o mundo. Por qué? Por qué aquí e por qué agora? Os incendios, entendo, non? Que Sí, estamos claro, falando. sí, estamos falando dos lumes, sí, sí. Por qué? Bueno, de forma sinxela, se nos vamos ao máis básico, entenderíamos o triángulo do lume, que lle chaman, ¿no? Que oxíxeno, calor e combustible. Se temos esas tres cousas, temos lume. Entón, a vida esas tres cousas, oxíxeno sempre hai, se hai calor, xusto na época, digamos, estival, había dabondo, combustible, que vamos a falar, eu creo, de tema de combustible que chamamos de biomasa, ¿no? Biomasa forestal, árbores, sotobosque, bosque, monte, o que sexa, ¿no? Por que aquí? Eu creo que bueno, que levo contando todo este tempo. Na zona especialmente de Ourense, obviamente, a zona, digamos, onde máis se concentran, da rexión europea, probablemente onde máis se concentran incendios, da rexión española tamén, junto con as zonas máis pegadas de León e Zamora, porque ten a casuística de que concentra gran cantidad de biomasa de combustible, vale? Concentra tamén gran núcleos despoboados, sobre todo pegados coa fronteira con Castela e León e con Portugal, e tamén ten zonas de, bueno, digamos, con pendente, non igual non pronunciada, non temos os Pirineos, pero sí que hai unha pendente que por un lado facilita a propagación de lumes e por outro lado dificulta a extinción dos mesmos, porque non podes acceder con maquinaria pesada, tens que acceder a pé ou tens que acceder mediante medios aéreos. Xa está clarísimo. Unha cousa, entonces poderíamos que é o que habería que facer para poder evitar que isto volvese a acontecer, si é que se pode evitar, porque igual é que non podemos evitarlo, igual estamos aquí falando dun hipotético que non. Home, o risco cero está claro que non existe. Realmente se pode traballar para disminuir a gravidade da situación, para intentar afrontar, digamos, algo e facer máis pequeno ou evitar que suceda algo máis grande. Non estaríamos falando de, por un lado, prevención en épocas non estivais ou non na temporada de lumes, non? Que pode ir dende principios de verán ata mediados de setembro. Ás veces xa tamén hai incendios en inverno, pero non adoitan ser tan grandes. Entón, estaremos falando desa prevención, que sería pois, todo tipo de traballos de xestión forestal. Vamos a intentar meter no vocabulario, na narrativa, o termo xestión forestal e non limpar os montes. Na xestión forestal podemos falar de que queramos, desbroces, bueno, diferentes tipos de ferramentas que existen para evitar ou disminuir a biomasa, ¿no? E despois na propia extinción, ¿no? Que se pode, pues, obviamente, mellorando os servizos e condicións de extinción de incendios, ben sexa con maior capacidade para extinguir, con maquinaria o que sexa, ou con personal, digamos, pois, obviamente, non cualificado, o sea, non máis cualificado, porque obviamente xa está cualificado, pero sí con as condicións laborais que permitan pois, que a xente se manteña, ¿no? Porque, claro, o problema que din moita xente que traballa na extinción de incendios é que, pois agora, 7 ou 8 meses de paro ata a seguinte temporada. Cando falas de xestión forestal, de diferenciar entre xestión forestal e limpar o monte, aparte de limpar o monte, porque entendo que a xestión forestal é algo máis amplo, algún exemplo de cuestións de xestión forestal que se nos estén escapando na actualidade? Bueno, acontece unha cousa que tamén é algo que se falou moito, ¿no? Está a falar dende 2017, que foi os primeiros incendios que lle chamaron de sexta xeración, que son os primeiros incendios catalogados en Europa, os sitios que hubo tanto en Galicia como en Portugal de sexta xeración. Son as xeracións, digamos, son etapas ou casillas, por decirlo, que van aumentando en dificultade e vas engadindo pois diferentes problemáticas, ¿no? Se na anterior xa tiñamos un abandono rural de labores, de usos rurais, ¿no? Dunha gran acumulación de biomasa, por iso, porque xa non se, pois, se labra o campo, xa non se pasa por aí, etcétera, etcétera. Agora nesta estamos tendo xa, obviamente, o componente do cambio climático, que non provoca incendios en sí, senón que favorece as condicións para que os incendios se convirtan en mega incendios e non se poidan apagar ou sexa moi difícil. Ademais de moitas outras circunstancias, como que
por exemplo, se poden retroalimentar entre sí mesmos, serán diferentes focos porque levan, bueno, pois, cabichas, no, a outros lados, bueno, cabichas no, cinzas a outros lados e van provocando diferentes lumes e diferentes focos, entón, dificulta a extinción, entón, O o sea, que que esta se nos está imaxe que escapando, tiñamos aquí que publica algunha xente de no, mira, que antes había uns cortalumes aquí moi chulos coas liñas de alta tensión, cando tes un incendio que igual corta unha autovía e pasa de lado a lado de unha autopista de 6 carriles, pois moito non hai que facer, non? claro, está claro que obviamente un cortalume axudará, outra cosa é se impide ou non, todo vai a sumar, é o que me comentaba, non? Que se nos está escapando, o que creo que se está escapando é actualizar a todo os plans de prevención, os plans de xestión e todo tipo relacionado con, bueno, con xestión forestal, a actualidade climática que temos a día de hoxe. A actualidade climática e diría demográfica, porque tamén estaba falando disso, non? De dúas cousas. Hai dúas casuísticas que se xuntan e que se retroalimentan entre sí. Entón, creo que se está escapando é actualizar as condicións actuais que temos en xeral os plans de xestión forestal, de prevención e de extinción. Moi brevemente, Diego, así telegráficamente e para que nos quede chulo para sacar así un pequeno vídeo. Vouche decir, me tes que calificar de 1 ao 10, igual é un pouco complicado isto, vale? Que papel xoga, ou que papel xogou, vamos a intentar falar xa en pasado, veña, que papel xogou nestes lumes a despoboación? Uf, que é moi complicado, porque a nivel, digamos, divulgativo é complicado de diferenciar, por lo que digo, non unha cousa é o que provoca, neste caso, a despoboación afecta a acumulación de biomasa. Un 8, veña, por dicir algo, ainda que non... Veña, un 8 pero matizado, sí, Veña. matizado, vale. O cambio climático. Un 9, vou dicir, 9. porque acaban de sacar acaban de sacar un estudo aí nada un día, un estudo rápido de atribución, o que decía que as condicións, non os lumes, condicións que xeraron estes lumes son unhas 200 veces máis probables debido ao cambio climático. Tivemos a vaga de calor máis longa da historia. Os eucaliptos. Os eucaliptos un 5. Hai que a presenza, sobre todo en Ourense, de eucaliptos non é tan importante como noutros sitios. E a zona que máis arde de eucaliptos. Os incendiarios. Un 3,5. Vale. A falta de prevención. A falta de prevención un 8,5. E a falta de medios de extinción. Un 7,5. Un 7,5. O sea que o tema das especies invasoras e isto pouca Claro, cosa. que hai, por iso obviamente dar datos así sen matices é complicado, isto que collelo con asteriscos e pinzas. Obviamente é importante, sí, pero é máis importante? Non, hai moitas outras cousas como, bueno, o piñeiro tamén é un árbore, digamos, non autóctona, aínda que está autoctonizada, tamén tamén lle gusta o lume, obviamente o eucalipto crece máis rápido, crece máis alto, digamos, as lapas son máis altas, pero, insisto, non é a condición máis importante do que me acabas de comentar. Vale, bueno, vamos a intentar ampliar un poquinho esas cousas para que non quero eu que quede isto como super telegráfico e que non poidas matizar. Desticaste sobre todo a desmentir bulos e magufadas en internet e a verdade que con bastante éxito. Entón eu quería facer aquí un grandes éxitos, a ver se tamén pois nun minutiño podemos pois intentar desmontar as 4 cousas máis que máis escoitas, ¿no? Por exemplo, o tema de estos son os terroristas incendiarios, que isto é unha vaga de terrorismo incendiario. Verdade, Bueno, falso e por qué? Isto se le va dicindo dende que eu teño memoria de o terrorismo incendiario, que é esa banda que non se dá desarticulado, o sea, creo que a banda terrorista de España con maior longevidade a día de hoxe. A día de hoxe non hai rastro dese terrorismo. Pode haber casos puntuais de, bueno, incendiarios que prácticamente incendiario é alguén que ten unha, digamos, unha problemática a hora de prender lume. A maioría dos incendios se son intencionados, vamos a poñer entre comillas porque a xente malinterpreta esta palabra, é por negligencias e non por vontade de querer prender el lume ao monte. Porque vamos repetir outra vez telegráficamente cal é a diferencia entre un incendiario e un pirómano. Bueno, un pirómano é alguén que ten unha patoloxía, punto final, que ten unha patoloxía de piromanía.
E un incendiario é alguén que sí que a mellor pois ten esa interese, digamos, a hora de querer plantar lume por un interese pois, detrás ou simplemente por pasalo ben, pero non ten esa patoloxía que está catalogada como piromanía. Porque cando vemos nos medios, por exemplo, a maioría dos incendios son provocados. Ese provocado non ten que ver con que sexa unha persoa que fuera ali a prenderlle lume intencionadamente, senón que Claro, accidentalmente tamén pode ser, non? incluso hai xente que quere plantarle lume por vinganzas persoais porque lle moveron os marcos, quere plantar a unha parte concreta e se lle escapa, outros son quemas agrícolas porque, bueno, pois quemas ilegais agrícolas que se queman para da leira ou do que sexa, que de feito están estudando agora, están investigando o último incendio que hubo a semana pasada en Chandresa de Queixa por este tipo de negligencia ou simplemente por reservación de pasto. Hai zonas de pasto que queren reservar o pasto, vale? E tamén se lleva de mans o que antes queimaban fai 40, 50 anos, agora como é a acumulación máis grande, agora como hai unhas condicións climáticas moito peores, pois se expande máis do que eles queren. Unha que casi a miña favorita destas de que ten como varias variantes, non? Isto é para, e aí podemos insertar, recalificar terrenos ou construir minas ou construir eólicos. As tres variantes. Eso é, a clásica, ¿no? Que sempre todo o mundo coñecía era recalificar, que era que sempre se decía, sempre se dixo ata 2010, bueno, 2020 ou así, 2020 creo que enganchaba ben ao tema de Porque todo o mundo recalificar. sabe que un marinador en Chandresa de Queixa queda estupendamente. Claro, é o que dicía eu, ¿no? Que se están facendo isto para recalificar, a ver, eso, Ourense, a zona esa de Oencia, León e Zamora, a ver que van a poñer aí, porque, bueno, obviamente, bueno, non sei. Hombre, Queren igual co poñer... AVE, pues, igual hai unha zona turística aí, non sei. Os datos que ten Cibio recollidos nos incendios de España entre 1983 e 2017 fala de que só o 0,1% da superficie queimada nese período foi utilizada para recalificar. Fala do 0,1%. É dicir, hai algún caso, sí, hai algún caso, non vamos a negar, pero 0,1 é representativo frente ao 99,9% restante? Bueno, considero que non. Que pasa? Que na actualidade este recalificar, vendo que xa non ten moito tirón, empezaba a sair o tema de eólicos na zona eólica ou tamén fotovoltaica, cuidado, que se colocan agora fotovoltaica tamén nos montes de Ourense, cando non exista fotovoltaica en Galicia prácticamente, tamén se debe colocar, e minas, ¿no? Tamén saiu, digamos, unha foto, un mapa dun corredoiro, por decir, que collía a zona de Ourense, a zona de León, Zamora, baixaba por Extremadura, toda esa zona que, bueno, ten proxectos, ten, digamos, prospeccións ou ideas ou investigacións relacionadas coa minería, pois tamén a xente empezou a falar da relación que había. Isto xa digo, é moi fácil de comprobar. Primeiro, había casos concretos que me enviaban por Instagram e, claro, digamos que a aprobación, o estudo ambiental aprobado era anterior, pero igual dun ano ou de meses do incendio. Entón, eu sempre dicía, pero xa ten os papéis para facer as cousas, ten todo aprobado, para que vai a prender lume? ¿No? Esto por un lado. E despois, primeiro, un monte queimado non se pode recalificar nos próximos 30 anos, salvo esas condicións que non sei que, non sei cando. Non sucedeu, esas condicións non se deron todavía e coa modificación que houve en 2015 tampouco se coñece ningún caso. Pero é máis, os eólicos non necesitan recalificar o terreo para instalarse no monte. Entón, non ten ningún tipo de sentido en ningún momento que queimen o monte. Eu digo, o único caso sería se digamos, un proxecto eólico presenta unha estudo de impacto ambiental, saelle negativo, préndelle lume e despois fai o estudo outra vez e saelle positivo. Aí será sospeitoso. Pero pola de agora, de todos os casos que revisei, non hai ningún caso destes. Importante, vale, ningún caso. O sea, xa non é cuestión de que, bueno, es que alguno non, é que non, ningún. Unha frase que sí que é certo que chama un pouco a atención porque é como moi manida, sobre todo tamén nos servicios de extinción, pero non sei se ti estás de acordo con ela. Esta frase de que os lumes apáganse no inverno. A ver, en parte sí. O sea, os lumes apáganse todo o ano, obviamente. Pero sí, entendo, esta fai referencia todo, sobre todo a prevención, ¿no? Por eso tamén lle puse unha nota alta no papel que son a prevención, porque obviamente canto mellor chegues ao verán, pois mellor. Canto mellor para o veciño, ¿no? Como decía Maraino, sí. Canto mellor para él, mellor para min, pero é certo, canto mellor chegues ao verán, pois mellor vai a ser para a xente que chega ali, para, obviamente, o incendio vai ser menor, vai a ser máis rápido a apagar, porque aparte se produce unha cousa que digamos, unha bola de neve, pero unha bola de lume, ¿no? Canto máis grande é un incendio, canto máis tempo pasa, máis complicado é de apagar. Entón, obviamente, sí que estou bastante de acordo en que
non se poden só apagar en inverno. Pois, Diego Ferraz, todo clarísimo, cristalino, cortito, perfecto. Foi un auténtico placer. Insisto, quedas convidado. Espero que falemos por outra cousa que sexa de divulgación medioambiental un pouco máis amable que esta, que non sexa por unha traxedia. Pero bueno, moitísimas gracias por estar. Nada, un placer. Por desgracia sempre digamos, salto a fama, entre comillas, por cousas desastrosas como a Dana, Filomena ou este tipo de cousas. Así que, bueno, esperemos que, como dices, sea por algo máis positivo. Pues unha aperta e ata a próxima, vale? Unha aperta, gracias. Veña, chao. Chao. Bueno, pois estamos aquí con tres persoas, dos principais, non creo que quixeran selo, pero os principais protagonistas destes últimos días do verán. Son tres operarios de motobomba do Distrito 15. Vou presentar aquí da miña esquerda a dereita a Jesús Fernández. Que tal, Jesús, como estás? Ben. Podía estar mellor o meu traballo todo, pero bueno. Agora falamos disso. Julio Gil, tamén condutor de motobomba, e César Conde. Encantado. Bueno, pues queremos convidar aos profesionais que estaban detrás destes dispositivos de extinción para que nos conten de primeira man o que estuveron vivindo e tamén para falar un pouco das súas condicións laborais que non sempre son as mellores, vamos por decirlo por así un pouco finamente, ¿no? Pero primeiro quería, pues bueno, intentar que a xente comprenda, que nos poida ver como funcionan os dispositivos de extinción de incendios na actualidade. Ou, por exemplo, se estamos aquí agora e chamo 085 porque vexo un lume, a partir de aí, que é o que acontece? Bueno, pois en principio chega unha alarma ao distrito, empezan a mover medios, movían generalmente unha brigada, un agente ou unha motobomba solo, depende, os medios que te estén máis cerca do lume serían os que empezarían a mover. A veces hainos, a veces non. Entón, vai un de máis leixo e tal, eso dependendo do servicio, a hora e todo, pois é o típico. Primeiro unha motobomba, unha brigada, se hai, mandaron os medios ao incendio. Por exemplo, se hoxe se desatase un novo foco na vosa zona de traballo, que medios estarían dispoñibles para acudir? Canto tempo poderían estar? Supuestamente habría medios de motobomba e brigada e algún medio aéreo seguramente que estarían dispuestos a eso, pero o que conte é onde están os medios, é dicir, imagínate, saiche por puro así nombres, imagínate que sai un lume en Allariz, e nós estamos situados en Maceda, pois en Allariz non hai nese momento por problemas de cuadrantes e de, claro, a xente ten que descansar, non cubren as brigadas todas, non hai brigada, entón, pois o lume en Allariz e veñen desde Maceda, pois o tempo que crees tú que veñas de Maceda a Allariz, pois o mellor son 30 minutos, 40, depende, pero podría haber unha brigada en Allariz, porque hai algunha brigada destinada en Allariz. Isto é un puro exemplo, porque podría che por exemplos reales, pero non quero por nombres porque, bueno, é complicado. Pero sí, hai veces que ven hasta de punta a punta. Imagínate vir camións desde Lobios vir a apagar un lumes ao Villar de Barrio, porque no Villar de Barrio está librando, ou non cubrir unha plaza, hai 3 plazas e só hai un traballando. Dicir, se cubriran as plazas todas, houbera medios en todos os lados. O normal serían pois 4 motobombistas por camión, sería o normal. Hai 2, 1, 3, depende. Depende do día, non? E despois algúns de baixa, seguimos metendo no cuadrante para facer bulto. Falando un pouco da situación actual, digamos, dos lumes que vivimos agora, nos medios de comunicación moitas veces xa se dá como por entendido, ou penso que se dá como sobrepasado algunhas cousas, e falase moito dos lumes actuais, que son o que se coñece como lumes de sexta xeración. Alguén me pode explicar que é un lume de sexta xeración? Bueno, este xa un lume máis ben que, bueno, por a cantidad de maleza e todo que hai no monte, pois xa son máis malos de apagar, están encima das casas. Bueno, ben sendo que non nos damos extinguir, o sea, o poder de extinción non existe para tanto lume que ven. O sea, poderíamos definir entón como un lume de sexta xeración é aquel que non se loita contra el extinguindo directamente. Sí, directamente non podes, non o das extinguido. Con relativo xa vamos a empezar a entrar un pouco xa en materia un pouco do que creo que tiñades vos tamén máis interés en falar. Hai bombeiros que dependen dos diferentes concellos. Hai bombeiros que dependen, senón, corrixídeme se me equivoco, que dependen das diferentes deputacións. Están as brigadas que dependen do goberno central. Estaba tamén a UME, que tamén depende do goberno central. Isto é para vos un problema? É dicir, están ben coordinadas as diferentes administracións das que dependen? Opina. Eu que sei, en teoría ten que coordinarlo
os propios distritos, tanto as brigadas dos concellos como as da Xunta. Depois a UME xa vai aparte, xa van por libre. No do Estado. E os da Diputación, imagínome que te referirás aos bombeiros de ciudad, os que foron a salvar, os que foron aos pueblos. Me imagino. E tamén non sei porque as emisoras con eles non dábamos falado con eles. Claro, o sea, non vos comunicades, por exemplo, chamaño servicio de emergencia, somos todos servicio de emergencia. Pero falta comunicación, é dicir, os da UME non se comunican con nós, nin nós con eles, porque non é que nós non queiramos. Vos podedes estar apagando aquí, traballando aquí en Cualedro e outro un kilómetro máis alá da UME, pero non sabedes que está ali. Nada, cor da UME non, claro. Sí, tranquilamente. De feito, estuve con bomberos de Ribadavia, dixome en que canal está a emisora, dixen, eu estou no distrito 14, no 72 ou 76, se me acordo. E dixo que, claro, pero é que eles estaban con outra comunicación que non é nosa. Dixo, eu non vos podo axudar. Non funcionaba. Que pasa? Despois os bomberos de Xinzo sí que teñen unha emisora. Como a nosa. Como a nosa, é dicir, os bomberos de Xinzo teñen comunicación con nós. Urgés tamén. Urgés tamén. Porque o nosa zona, pero o distrito noso deulle as emisoras. Depois a mellor está un motobombista sin ela, ou unha brigada do concello, pero o GER sí que o ten, ya que lo sí. Que eu entendo que tiñan que ter todos. Deducir que a coordinación deixa bastante que desear. Sí, eso é o peor. Hai unha frase que se repite moito tamén dentro dos medios de comunicación e que quería preguntarvos ata que punto é certa isto de que os lumes se apagan nos invernos en vez de nos veranos. Sabe todo o mundo. Para vos, o sea, na vosa opinión, o tema de que o monte este sen traballar ou que este sin limpar é unha das principais causas de todo este tipo de... Non son aliado, o monte sin limpar non é eso. Antes había, nun pueblo estaban 100 personas, agora quedan 20, claro, os 20 que quedan están traballando pois nunha industria ou eso, ou é albañil ou eso, non teñen animales nin facenda. Os pueblos estaban limpos cando había vacas nos pueblos, había rebaños de ovellas, a xente iba rozaba, ibas pastar ao monte, limpábase, pero agora tamén o sistema administrativo ponche toda, tú queres hoxe ter 5 cabras é mareante. A xente nova non quere quedar no campo porque che poñen trabas, pasan. Entonces os montes están se limpar ya maleza chega ás casas. Están as casas, claro. Entre que hai pouca xente, ya non hai quen limpe, e non hai animales. O monte limpa nos animales, está clarísimo. Eu vou facer unha pregunta que xa máis ou menos hai a resposta previamente, pero é que a min é algo que se escoita, digamos, sobre todo nos entornos urbanos, e é unha destas cousas que cando se fala de, bueno, de que os incendios son provocados, que hai que distinguir tamén se son provocados ou intencionados, no? Pero a min xa me ten chegado varias veces de estos son os brigadistas que prenden lume porque non poden traballar. No. Temos unha gana de traballar da Virgen. Mira, nós non cobramos. Quero dicir, isto escoitas. Pode haber algún, pero eso é basado en, como din por aí a frase que isto tamén, botar o valor fora. Escoitouse moito máis do que se escoita, pero bueno, nós imos cobrar o mismo sueldo e vamos o que fixemos estes 15 días, pasar 2 horas de arrastro. Iba de cobrar igual en que non cobrar. De retén ali aparcado. E vamos cobrar o mesmo. Para que te vas a arriesgar un golpe, un accidente, andar ao fumo, cheo de merda que se che mete a carbonilla debaixo das uñas. E yo estar deitados, como ímos pegar o monte, eu jamás. Que boten o balón por outro lado, pese non lle vai. No. Os lumes todos coubo, todos os coubo, o 90% foron fallos mecánicos dunha máquina desbrozando ou deso todo, olvidaios. Con respecto ás, ahora si entrando xa nas vosas condicións laborais, entendo que o grosso do voso traballo se produce no verán. Fora do verán, hai despidos no verán, o sea, nas temporadas de prevención hai menos persoal do que debería, tedes contratos temporais, cal é un pouco a vosa situación? Non, nese aspecto melloramos moito, porque antes nos os tres estábamos a 3 meses e o resto do ano... Os trimesinos, que decíades antes. Vos traballades 8 meses o ano? Empezamos, bueno, mira, estábamos a 3, pasáronos a 6 e despois a poder de que os lumes tamén se van fendo de sexta generación, tamén van vendo que agora só hai otoño e brao, non hai máis nada. Entonces, pois, aumentaronos a 6 meses, estuvemos, me parece, un par de anos a 6 meses, e pois foron aumentando a poder de protestar e tamén trepexar, pois, bueno, dixeron, bueno, vamos subir un mes cada ano hasta chegar aos 9, e depois nos 9, pois, estamos con 9 meses xa mantase unha familia xa faz algo. Os máis pringados, os das brigadas dos concellos que están nada, 3 meses, e sí que están a 3 meses. Aproveitando que estamos aquí nun medio pequeno que non se casa con ninguén, nin estamos financiados por ninguén, ni nada disto, quería que utilizarades este pequeno espazo pois para denunciar, para decir o que irades, porque sí que é certo que
Cando falamos en Cualedro, porque hai que dicir que todo isto ven a raíz de que o noso compañeiro Iván Iglesias atopou a esta boa xente traballando mentre facía unha reportaxe en Cualedro, queríamos entrevistarvos naquel momento e dixestes, xa falaremos, Sí, claro. agora non é o momento, evidentemente estabades ao que tiñades que estar, e xa falaremos, e cumplindo esa promesa, pois aquí estades convidados, encantado de que estades aquí. Quería que aproveitasedes para dicir o que queirades, o que consideredes que a xente debe saber. Pois mira, eu non sei, podemos falar dos camións, do mantenimiento que de puta pena. Das vosas condicións materiais, Eu do fun equipo de carrodas, traballo. fun- Habendo lumes que había, fun traballar. Para que xente digo, porque claro, aquí pues, eu non teño tampouco nin puñetera idea deste tema. Xa, me explicando. Por eso explicamos, cando falades dos camións, por exemplo, pues, en que condicións, quer decir, cal é o que debería ser, o estado dun camión que debería ser, Pois pues, mira, en cuanto a vamos anos a ver, e o en que principio tedes. teníamos que contar con 25 mangueiras e unha lanza mínimo funcionando, que máis ou menos témolas todas porque nos preocupamos de pedilas. Que pasa? Eu entrei o día 14, cambiaronme de sitio, entrei cun camión novo, o camión sin rodas. Os meus compañeros que levaban tempo aí dixen, no, xa pedimos as rodas fai mes e medio. O camión a día de hoxe sigue cas rodas sin cambiar, as rodas gastadas. Eu fun ao lume con ese camión por a xente, Eso é por os perigo, pueblos. Se non iba, se non daba o camión por inoperativo. E así con eso, eu que sei. Eso Unas temos bases, documentado, é dicir, aí eso é Sí, demostrado. todo que traballamos que 12, dicimos, 14 horas podémoslo demostrar. nestes lumes, eu cheguei non tiña onde ducharme, tío. Non teño Non unha temos puta ducha, agua quente. nada. Depende do sitio, aí non as hai, joder. E claro, sei de algún compañero que protestou, non, por vaite duchar a bande, estaba, imagínate, en Trimo, por vaite duchar a bande. Que vou dentro do meu horario de traballo, ou vou desde que salgo de traballar. Vou no meu coche, ou vou con un coche dunha brigada ou un camión. Pero o problema é que ese rapaz está sentenciado. E nós estamos sentenciados. Eu xa sei que O sea, polo feito de Ojalá que eu entendo que estades aquí, igual é porque sodes un pouco dos máis rebeldes, por así decirlo. Non, chámanos rebeldes, pero estamos todo o que arreglemos nós, o que Claro, porque fai moita ver a xente meu seguro que corpo aproveita para é que decir, somos, vai ti falar con el. somos Estamos 30, sí, sí, eso sí. O máis bonito é que o 50% di que teñen a razón. O sea, Son que se toman 30. desde Estamos os Teñen pedindo puestos o que pon o libro, non pedimos nada. No Tú convenio ahora, pon, tens que dentro dos ter puestos agua de dirección quente, se non- toman algún sabes? tipo de Somos represalias. tanto directivo ver, non sei. que non chega a puerto. Hai tanto directivo que non chega a puerto. Dices tú que pedimos? Eu pido que me Mandan deixen moitos e traballan libertad de expresarme, de falar e pido ferramenta para traballar. Non pido máis nada. Nada máis. Bueno, E ainda así, méteme 4 ou 5 expedientes. tía, todo. Claro, que están para demostrar, Expedientes por criticar as condicións de traballo. Sí, por- sí. Basados Por pedir en cousas mentiras. para traballar. Se vos parecemos ver agora un vídeo que quixestes compartir connosco dos lugares onde supostamente descansades, non? Onde tedes que Sí, descansar. onde debería estar para descansar. Debería de estar fora que hai dentro. para descansar e para vamos a ver un momento e logo comentamos. Isto, bueno, temos unha foto que se lle mandará despois do tique de inconforme está caducado. Bueno, xa se ve aí que estámoslo vendo. O betadine, que é unha cousa bastante que se usa, aí está a fecha caducado. Isto é agua oxigenada, o alcohol. Bueno, calquera unha das dúas cousas vai estar caducada. Bueno, está no 24, ainda casi o damos aproveitado. O vídeo que acabamos de ver, pois pues, que describe estas condicións, isto é supostamente o lugar onde ti tes que ducharte, onde ti tes que descansar ou esperar a que che envíen a un lume. Sí, pois ese é o sitio. Parece increíble, non? Despois de 20 anos no servicio e todo, pero nunca estuve mellor, por dicirlo así, que eso. O sea, Así isto que é o mellor. Tampouco, non, debe ser, para min que é o peor de Galicia, pero ainda pode haber sitios peores. O malo que o que cala otorga, sempre. Entón, pois sí. Veamos tamén como se vos entrega pues, ese botiquín caducado, co betadine caducado, sí. Despois de pedir o botiquín pos 3 ou 4 meses. Porque isto foi un seguidos. botiquín que vos pedistes de oye, Sí, necesitamos non un botiquín. había. De feito, mancous un rapán un dedo e veio por unha tirita e o botiquín non había tiritas ni nada, estaba o botiquín vacío do camión. Que de personal a mesmo deron. Un Porsche Antes betadine ainda daban caducado que igual ainda fasas. Antes ainda daban un botiquín unipersonal para cada un, se eu quería levábalos ou non. E, bueno, eu ainda debo ter algún, dices. E caducado tamén, porque xa pasou o tempo. Pero iso é verdade que como protestamos do botiquín, pois efectivamente, esa noite trouxeron un botiquín ao meu compañeiro
Do ano Pois o meu. 2022. Isto é grabado do 18 do mes de agosto nun lume en Tres Miras. E quedei flipado. Entón, claro, este vídeo tamén ten o distrito, ten un montón de xente, porque unha vez que sacas un vídeo, eso compartes Cando vos lle mandades a un superior, porque entendo que isto o denunciastes ante os superiores de mira, pedimos o botiquín, chegou o botiquín, caducado, tal, mandas aí, cal é a resposta que tedes? A mí xa non me falan. Mando o vídeo e o día seguinte apareceu unha bolsa das azules con todo o botiquín, é dicir, Bueno, por lo menos para que repuxera todo, sí. Pero non me falan, non me falan. Claro, igual a resposta tamén un pouco complexa ou non. Pero claro, pasan estas cousas, non? Ti dices, aquí hai xente que estos son os teus superiores directos. Estes superiores directos que podemos dicir o que estás dicindo que non actúan como deberían, fano porque eles directamente deciden isto ou porque hai algunha orde, podemos decir, política de... Que va, no, que vai. Pero claro, o problema que temos nós é o Distrito 15, para min. A administración será como sea, pero eu penso que dá material o que queiras. Pero despois o Distrito 15 é onde fallamos. É o descontrol que hai ali, é o que fallamos. Como, o sea, quen nomea eses cargos directivos que tedes? Iso me parece que o xefe de distrito penso que non é cargo político, pero é posto así prácticamente a dedo. O xefe de distrito, e pois o resto son os técnicos. E vos dependedes Por libre de... designación. Nos realmente do xefe de distrito é o primeiro mandato. Pero a nivel administrativo ou desde... De medio rural, da Consellería de Medio Rural. Sería da conselleira neste caso que temos. Que lle diría desa conselleira? Se vos escoitase. Home, que veñan votar a administración, que veñan mirar como funciona Que por lo veña menos a dar o unha distrito volta no 15, camión, os outros non sabemos, pero o 15 é que non parece nin distrito nin parece nada, isto parece unha... Sí, sin ir moito Saían máis, unhas malas dice, palabras, quizás. pero... Que veña a dar unha volta no camión. Unha volta no camión. Ben, fer un día canda min, un turno canda min, que son 8 horas, non é tanto, Falando destas voltas do camión, bueno, isto, claro, o programa estámoslo grabando así un pouco descolocado, entonces vanme salir cousas que xa pasaron, pero que ainda non vistes, pero bueno, veredes despois, cando falemos con Lara Salgado, coa xornalista, dicíanos, falábamos un pouco deste cando os políticos queren ir ali a visitar A foto. sí, a facer a foto, chegamos como a un punto de acordo de molestan. Sí, eu diría que non veñan, que vayan despois cando este apagado, que vayan agora ver o negro. Agora sí, ¿no? Pero sí. en aquel momento, claro, porque decían... Ahora sí, porque agora ven aos veciños do pueblo. Son os veciños do pueblo onde ardeus que teñen que falar con eles. Nós non ímos ordenar nada. Nós xa fomos, apagamos, páganos por apagar, apagamos, nos dá material dánola, senón, pois, imos co que temos. Entonces, o que teñen que ir é agora. Andar a ver o negro, e falar cos veciños que teñen ali onde non teñen unha erva para darlle de comer a vaca. Todo eso. Ahora onde teñen que ir agora, cando estamos ardendo, que carallo veño a estorbar. Cortan xa carretera, non te deixan pasar, no. Xa para ir rematando, para que isto... Eu non vou dicir que non volva a pasar porque vai volver a pasar, pero para que se repita o menos gravemente posible, segundo vos, que é o que temos que empezar a facer ou que teñen que empezar a facer dende hoxe? Home, pois, puntos de auga fanse no brau, porque das visto a captación onde nace a auga. No inverno podes fer un punto de auga onde queres que venches ao momento, pero fer un punto de auga no inverno, no alto da serra, cando depois ali abaixo non hai unha gota de auga, decir, os puntos de auga hai nos que fer no brau. Prevención, limpar, todo o que saltan agora cando te topas co lume, é dicir, xa se leva falando anos, hai que limpar a 50 metros, franxas, eu creo que se eso estuvera o que teñen previsto, máis ou menos as condicións que din 50 metros, limpo ao redor do pueblo con especies non peligrosas, carballos, frondosas, pero como non o teñen, a mí chamame Ahora que ardeu o 80% da provincia. Tiñan que aproveitar de vamos fer pistas como é debido por todos, Sí. 6 pasadas de bulldozer se fai falta e ir plantando pinos, frondosas, eucaliptos, que non estou en contra do eucalipto, ordenar o territorio. Pero ordenado, non deixalo agora, van o deixar así. Choverá torrencial, lavarás a mitad do monte, contaminarás os ríos, depois o primeiro que nacen son os fentos, e depois nacerán as xestas, volverá a haber xestas de 3 metros, e en 6 anos volve a arder todo. E arde moito máis rápido sin nada. O problema máis grave é que dicimos a verdade, dicimos que imos estar crujidos, se teino por seguro, preparai-vos, porque nos vai vir, pero, por dicir a verdade, castíganos.
E o 70% da xente que traballa canda nós opinan o mismo que nós. Que pasa? Non dan a cara, non eso, opinan Teñen por medo. atrás. Tedes a razón, teñen medo. Pero, tío, se todos calamos, isto non vai adiante. Entón, volverá a vir o ano que ven, volverá a ver outro fuego de sexta generación, arderán pa aí unha granxa de vacas, outros de polos, 3 ou 4 casas, e 2 ou 3 coches, e volvemos a estar aquí falando mesmo. Isto mellora ser de outra maneira, non así. Pois moitísimas gracias, Jesús, Julio e César, A vos por facernos oír. Eso. por a vosa colaboración. Estamos en contacto, prométemolo, Por suposto, sí, e nada, xa vos avisamos cando salga para que poidades compartilo con que querades. Moitas gracias. Moi ben, Pois, moi amable. A vos, bueno, Gracias. boa tarde. Que tal, Lara? Estiveches cubrindo pois de primeira man esta emerxencia. A min a nivel persoal tocoume moito, estando en directo, ter diante ao exército de terra, mentres estás escoitando a Feijóo ou a Rueda decir que non hai medios estatais, que por que non se moviliza o exército. Cando buscaba xente para que falaran nese programa especial, era, pero mira, isto, eu podo decir o que queira. Estivo fai nada, pois un compañeiro teu da TVG que xusto puxo corte no que decía que tiñamos aquí pois a unha motobomba. As súas imaxes quedanse sempre na nosa retina. Rais Lorenzo. Levo documentando incendios 15 anos. O que pasou nesta ocasión, eu nunca o vivira, non? O lume, as lapas estaban achegándose á aldea das Pasas. A foto de cabeceira da exposición de Habitar o Baleiro está tomada nesa aldea. Son 2 veciños e un can. E desa fotografía, na actualidade, só queda vivo o can.